e marchamos para Santiago. Ali reside o cantautor ferrolán Miguel Alonso. Miguel trata de fuxir dos estereotipos. O tipo un pouco coñazo, non? Que está aí contando historias. De feito, a hora de compararse apunta bastante alto. Que eu considero máis cantautor igual o estilo do que pode ser Bob Dylan ou Springsteen, non? Eles fan cousas e nós queremos velas. Eles son xente emerxente. Bueno, boas, son Miguel Alonso, son un cantautor galego. Estou a presentar o meu novo disco que se chama Noite dos Cans e quero ensinarvos un pouco este mini estudio que se chama Pequeño Desastre Records. Noite dos Cans é o meu primeiro disco íntegramente en galego, ata de agora si fixera grabacións, pero nunca nun só idioma, non? Sempre alternaba castelán e galego. Traballar de músico en xeral penso que é bastante complicado, non agora. No meu caso, por exemplo, non vivo disto, non? Inda que poda ter uns ingresos extra igual con isto, pero non é así, non? O de a música de autor creo que está complicado en todas partes, non? Ese estereotipo do tipo un pouco coñazo, non? Que está aí contando historias, pero, bueno, o que fago eu. Gravamos a maioría nun estudio que se chamaba Daquelas Sons da Vila e aí gravamos todo o que foron as baterías, as voces, todo o que era complicado gravar aquí por unha cuestión de infraestructura, non? Bueno, estas guitarras son un pouco as que utilizo eu nas grabacións en directo. Esta é unha guitarra española electrificada que teño de fai moitísimos anos, que ainda que utilizamos pouco no estudio, pois si queda. Logo temos aquí un pouco a xoia que é unha Gibson acústica que utilizo normalmente en directo. Isto é unha mandolina, un ukelele. Temos unha acústica de 12 cordas que non soa no disco porque acabamos de comprala e a guitarra eléctrica. Que eu considero máis cantautor igual o estilo do que pode ser Bob Dylan ou Springsteen, non? Entón, si un pouco máis rock. Leonard Cohen ou xente como Bob Dylan ou como Tom Waits, si son un pouco o referente que teño do que a canción de autor que a mí me gusta, non? Son psicólogo, estou a doutorarme agora, non? E, bueno, tamén unha mostra do difícil que é vivir disto, non? Que hai que buscar outra alternativa sempre. Comprendedes máis os problemas, ou mellor por ser psicólogos dos que cantades máis? Iso preguntaron moitas veces, en principio penso que non, que entendemos o mesmo que entende o resto do mundo, dos problemas da xente o contamos. Supoño que desde neno sempre xuntarse cos amigos e poñerlle un nome aquilo, non? Pues era facer unha banda. Agora levo unha banda de acompañamento que é o máis parecido a unha banda de rock que tiven eu. Bueno, o máis obvio da Noite dos Cans é que nunha canción na que estaba tocando ao principio, Roas Molladas di envexei a Noite dos Cans tan iguais tan distintos, non? Era unha metáfora que me parecía moi bonita, tamén tiña moito que ver co momento concreto que eu estaba a vivir, non? Un momento un pouco complicado, entón, eso, reflexión das letras, non? E os deuses que sempre me esquecen hoxe nin se lembran de que non teño máis altar que o que agocha o teu ventre, que nos ollos das imaxes para min tan só hai tebras, mentiras eternas que contan os que mandaron sempre. Si, son ferrolán, pero levo estudando aquí moitos anos. Fixen a carreira de psicología, así que para aquí agora estou doutorando, entón xa un pouco Santiago é a miña cidade. Sempre fun os teus ollos para o que non importaba, tantos luns imperdoables, tantas vaguas que nunca terías que derramar. Bueno, estamos nos locais de ensaio de Banda Aparte e vou vos presentar a banda que me acompaña en directo.
directo. Temos a Javier Santana, que é o meu guitarrista de tempo inmemorial, porque coñecemos na escola. Temos a David da Pena, que é o batería deste disco. A Juan Aparicio, que é o baixista, que tan bo que tivemos que ir a buscar a Argentina. Entón... Agora estamos ensaiando un pouco o repertorio que estamos a tocar en directo, porque como xa che digo, tocamos, non toda a banda participou nese disco, non? E sempre estamos a incorporar temas novos, non? Entón, bueno, estamos a preparar un pouquiño o que a xira que non nos vende máis facer algún ensaio. Non lembro tanto de memoria, pero sí que tocaremos por Pontevedra, por Forcarei, por Cerdedo. Iremos a Ferrol, que é un pouco a terra de Javi a miña, un pouco onde empezamos nós, a presentar o disco xa un pouco máis en serio. Volveremos a Santiago, onde nos chamen. Bueno, eu, a verdade é que igual non coa banda, pero sí teño ido a tocar fora coa guitarra, non? Un circuito madrileño de cantautores, e teño tocado moitos temas en galego, a verdade é que moi ben. Bueno, pois despedímonos xa, moitas grazas pola vosa atención, estamos moi contentos de participar nun programa de Televisión. Xa coñecedes a miña banda, xa vedes o vos que son, xa vedes o ben que o fan, comparado comigo. Entón, nada, invitamos vos a vernos nos próximos concertos e quedamos aquí ensayando.